Ben, pois vamos a organizar un evento deportivo de deportes de contacto, onde a modalidade vai ser de boxeo e vamos a ter púxiles daqui da zona, tanto de Ribeira, de Noia, de Boiro, van a vir de Coruña, de Vigo e de Portugal. Penso que vamos a facer unhas pelexas importantes, vai haber, están ben cruzadas para que a xente que disfrute dos combates e, bueno, que como sempre nos consideramos unha zona punteira, pois queremos facer algo innovador e algo novo. Queríamos facer pois nunha praza daqui do Concello de Boiro e que fose totalmente gratuita e aberta para todo o mundo.